Compostela vive coa súa pétrea serenidade histórica a mellor tempada da sociedade deportiva. A SD, símbolo balompédico da capital galega, está consumando a mellor campaña dos seus 32 anos de vida. Un excelente campeonato regular e a promoción de ascenso son as mellores credenciais do éxito fraguado xornada a xornada polos branco celestes de San Lázaro. Agora, na última curva do camiño santiagués da Liga, agardan as torres da Catedral. Agardan as altas e desexadas torres da Primeira División. O Compostela comezou con moitos folgos o campeonato. O afianzamento do equipo en segunda división conseguido a pasada campaña permite aos de Santos mirar con proxección o futuro. Nas cinco primeiras xornadas demostran todo o seu potencial e só perden en Burgos. O certeiro golpe de man en San Lázaro deu a verdadeira medida das posibilidades santiaguesas no campeonato, a pouco de que este botase a andar. Agardábase a chegada do millonario español de Camacho para a sexta xornada. O primeiro Galiño bicaba contundentemente a lona e o Compos convertíase no novo líder. Francamente bueno el que estamos llevando en estos momentos y bueno, pienso que si seguimos en esta línea pienso que vamos a ser uno de los
non sei se de los primeros ou segundos, pero de los cuatro equipos que van a tener opciones de subir a primera división. Na casa e fora, o Compostela demostra domingo tras domingo unha gran capacidade goleadora. En 10 partidos, os capitalinos fan 16 goles. Nusha Ogen, a estrela nixeriana, e os veteranos Moure e Lucas marcan diferencias nas áreas rivais e anuncian así o que será durante todo o campeonato a súa aportación decisiva como máximos artilleiros da escadra picheleira. En 1993 pechouse co Compostela subido ao máis alto da clasificación de segunda. O sorprendente rendemento dos homes de Fernando Castro Santos volve a quedar demostrado coa visita doutro dos favoritos da categoría, o Mallorca, que sucumbe en San Lázaro ao tempo que os desprazamentos se van saltando cun productivo goteo de puntos. Primavera, baila mi rumba, tarumba, baila con gracia, que tumba, que ya lo dijo, sandunga, baila mi rumba, tarumba. Voy a marchar a tu casa para decirle a tu padre, voy a marchar a tu casa para decirle a tu padre. No aninovo do 94, Compostela xa non é unha ilusión máis ou menos crible. Agora, tras perder a cabeza da táboa en Murcia e atrincheirarse eficazmente na segunda posición, a SD Compostela consolida as súas opcións, convertindo o novo campo de San Lázaro nun bastión inexpugnable fronte á rapiña dos corsarios máis temidos da categoría. Thank you.
coa sobriedade que o caracteriza, armado coa paciencia mercedaria dos monxes da súa terra natal de Poio, Fernando Castro Santos non entra ao trapo da euforia. Templa con decisión o capote do realismo e non se deixa levar ás táboas por ese morlaco perigoso do exceso de confianza. Confía, eso sí, en ir paso a paso, en seguir sumando, en estar preparado para as derrotas, pero sobre todo, en seguir levando os bois sempre por diante do carro. Como este componse de partidos bons, partidos regulares, malos, cativeiros, bueno, importante que estés aí, que sumas con frecuencia, bueno, si gañamos na casa mentre vayas sacando puntiños, pues está ben. Comezada a segunda volta, a Sociedade Deportiva Compostela non perde o rumbo. Mantén posto o piloto automático do seu xogo e non se aparta un milímetro dunha trayectoria que o mantén como segundo da clasificación, só superado pola escadra de Sarriá, o Español. Entre Santos marca o rumbo na carta náutica da Liga, o carioca Fabiano Soares Pessoa, Fabiano, leva con pé firme o leme, o temón do navío albiceleste. A súa clase, o seu rigor técnico e o seu ascendente sobre o equipo actúan de combustible básico para o conxunto. A falta de 14 xornadas, unha inoportuna lesión do brasileiro ameazou con provocar unha perigosa deriva do xogo compostelán.